Bueno, ao final son todos unha boa parroquia, que me dixo Maribel que era mal día hoxe en Vigo. Está todo o mundo de cea de Nadal. Aquí os días vos cando xa o Deportivo e o Celta. E que voten por a tele. Ese é o mellor día para vir a Cartabón. Bueno, sempre bo día para vir a Cartabón. Eu xa vin para presentar libros da miña editora, de editoras das que non traballo, de amigos, de... Bueno, Ganache la aposta, sempre un gusto vir hasta aquí. E... Así que eso, moitas gracias por vir, xa queda pouco ano e supoño que todo o mundo está pendiente destas ceas de empresa e estas cousas. Así que está, nosa cea de empresa vai ser despois da presentación. Pois nada, bueno, xa sabedes a que vimos, porque vistes a presentación, porque sempre aí estamos aquí para presentar. Obviamente, a xente entendo que viu a presentación porque viu nas redes sociais e estas cousas, que era a presentación de luns, de Eli Ríos, novela gañadora do Premio Torrente Ballester. E quero falarvos de Eli Ríos porque, lendo as reseñas posteriores á publicación do libro, resulta que Eli Ríos é unha autora casi inédita, según algún crítico literario. E dixen, pois, non sei, vou investigar na Wikipedia, porque aí sai casi todo Dios. E quería facer captura de pantalla dos libros que publicara Eli anteriormente para facer así un pequeno resumo, pero non me daba a pantalla do móvil. E dixen, pois fago captura de pantalla só dos premios, porque serán menos que libros, pero tampouco me daba a pantalla do móvil para... É certo, o sea, teño que mover a pantalla do móvil para ver os premios que gañou. Entón sorprendeume o de autora inédita, dito por un crítico literario que no 2009 non debía estar na Galiza, non se enterou que Eli Ríos gañou o premio de poesía Concello de Carral por un libro de poemas no que non vou dicir o título porque non sei pronunciar Marienplatz. Entonces, perfecto, nos coitando o Guadalo de Marienplatz. Logo, o mismo ano, este señor non estaba na Galiza en 2009, entonces tampouco se enterou que gañaches o cuarto certame de poesía erótica Illas e Sargas, o libro Rúa da Cancela. Despois, 4 anos máis tarde, o señor debeu pasar por aquí unha etapa, pero foi volveu marchar, porque en 2013 tampouco se enterou que gañaches o premio Poesía Figurante por María, que é este libro de aquí, que está escrito noutra normativa. Logo, si tal, falamos tamén deso. Gañou o Lobeiro Rei de Poesía en 2014, que estaba de vacacións, o crítico este. En 2014 tiveches un bo ano, porque tamén gañaches o Francisco Añón de Poesía, polo libro Doe tanto a túa ausencia. Está por aquí o Francisco Añón? Non, eso non se vendía. O primeiro concurso de poesía Centro Recreativo de Artes en 2014 tamén por Diario de Fotogramas. O Modesto Figueiredo de narración curta por Remisido de Patacas. O Pura Dora Vázquez de... Aquí ponte narración, pero de literatura infanto juvenil, non? Sí, Bicha, que este de aquí, o Concello da Diputación de Ourense. Eso en 2014, en 2015, bueno, estabas un pouco cansado de gañar premios, só gañou un, vaya por Dios, que o Rosalía de Castro polo libro Café Intenso. En 2016 o Torrente Ballester, que foi cando este señor despertou, e decatouse de que Eli Ríos existía, e aínda gañou un premio despois, para que non nos vayamos olvidando, que o premio de poesía Gonzalo López Avente por Culpable, que este libro de Xerais, que outro día Manuel Bragado explicounos como se lee e por que está editado así, porque é un libro moi particular que se lee deste xeito, porque é como un rolo de... Exactamente o rolo, porque non me... Dixo unha palabra rara, pero non me acordo. Era unha máquina que debía ser dos seus tempos. Claro, o único rolo de papel que coñezo a día de hoxe, non vou dicir cal é, pero que é un libro rompedor. Estás aquí, Andrea. E sorprendeume de que non fora inédita. Ten máis libros que non gañaron premios, o sea, a maiores de eso, pues temos Marta da Pinte, que é un libro infantil juvenil, un libro infantil que foi prácticamente o primeiro que te lín, que está sensacional. Este non gañou premio porque igual non o presentaches a ningún premio. Non, eso foi directamente a editora. E a encarga que lle fixemos en Urco Editora, que a biografía de María Victoria Moreno, que o libro non gañou ningún premio, pero foi sacar Eli Ríos o libro de María Victoria Moreno de biografía e concederlle a Real Academia Galega o Día das Galegas a María Victoria Moreno. Algo terías que ver no tema. Entón, quen propoñemos para o seguinte ano, para 2019? De quen queres facer a biografía?
Despois no coloquio contasnos. Pois esta é a trayectoria literaria dunha autora que é casi inédita. Logo vamos a falar de Luns, vouche facer preguntas. Facemos así en plan conversa. E tamén me sorprendeu bastante unha outra reseña literaria, porque Luns, segundo o seu editor Manuel Bragado, é unha novela onde a escolla estética queda completamente xunguida coa escolla ética, o sea, o como se quere contar, o como se conta, non podía ser máis aqueido ao que se conta. Pero claro, Manuel Bragado é editor do libro, que vai dicir? Eli ten falado moi ben do seu libro, pero que vai dicir se é a gañadora? Teño escoitado a Goretti San Martín, que era, se cadra, o libro máis valente publicado recentemente en literatura galega, pero bueno, foi a convocante do premio a Diputación de Coruña, e que vai dicir Goretti San Martín? Teño escoitado a Héctor Cajaraville, falou de que o libro é un libro, como ben se pode observar na portada, que son como dous elementos xeométricos con varias arestas, e que o libro ten moitas arestas, e en cada relectura, eu levo 3, e ten razón Héctor, en cada relectura atopas unha nova cousa coa que quedarte. Pero claro, Héctor Cajaraville publicou algún libro en Xerais, que vai dicir? Non? Que vai dicir Héctor Cajaraville? Pero no clube de lectura onde eu participei, na Liga de Lilith, falouse moi ben dese libro, pero bueno, era xente que lera o libro, que van dicir? En cambio, un crítico literario recibiu información vía WhatsApp de un amigo del que lle dixo que o libro era moi malo. E eso é o que realmente lle dá calidade á crítica, que te la cuenten por WhatsApp. Eso é o que lle dá calidade á crítica. Entonces, quería empezar por aquí. A mí é a primeira crítica que me fixeron por un comentario nun WhatsApp, non teño máis desas. Bueno, a mí un amigo me conta un libro por WhatsApp, un libro que lle gustou, e xa digo, este señor ten tempo. Ainda por riba un libro que non lle gustou, xa é ganas de perder o tempo, pero bueno. A primeira pregunta é eso, ahora, porque o libro xa ten a súa trayectoria, podo facer o típico do cole de quen leu o libro? E levantade esa man, quen leu o libro? Isto é importante porque de aquí vai derivar as preguntas. Oh, que poca gente. Nos preguntar. Non, pero vou falar con Eli e depende o que lle pregunte. É por non facer spoiler. Claro, por non spoilear o tema. Entón, a primeira pregunta, que eso sí que non se pode facer sin spoilear, é como estás vendo a recepción do libro xa a 3 meses vista da publicación? Pois é brutal, é impresionante, porque, mira, ainda esta semana estive nun instituto en Muros, non? De xente de bacharelato que leu este libro, e a recepción é impresionante, porque este libro que busca é facer pensar, o que busca é que nos movamos, que fagamos cousas, non? E entón, cando a xente nova reflexiona sobre isto, quero dicir que estamos construindo o futuro, porque a literatura é un punto de referencia, non é un punto no que mirarse, no que espellarse, no que non reproducir pois actitudes ou violentas ou agresivas ou que son perxudiciais, non? Non só iso, senón que en privado escríbeme xente, non? E aínda hai pouquiño emocionoume o caso dun home que me dixo, pois mira, lín este libro e a miña compañeira pasou un cancro de mama, porque fala sobre unha enfermidade que é o cancro de mama, decateime de todo o que non a apoiara nese momento, non? Era unha mirada cara atrás dun home, non, que pensaba que era o apoio da súa parella e de repente decatouse de que estaba esquecendo o 90% das cousas que estaba vivindo a súa muller, non? E neste sentido a recepción é impresionante. Xa que ti me fas preguntas, eu tamén quero facertes preguntas. Hoxe tiña que estar aquí unha persoa que é Paula Gómez del Valle, pido vos disculpas da súa parte, viña de Madrid e tivo pois unha pequena avería no coche, está ben, non lle pasa nada, pero non vai dar chegado. Paula Gómez del Valle construiu esta primeira imaxe que vedes, non, do libro, que parece algo trivial e non o é, porque é por onde nos vai entrar o libro. Paula Gómez del Valle é unha fotógrafa feminista, é unha fotógrafa que ten unha mirada moi particular. E isto notase, porque se colledes calquera dos libros veredes que as portadas case todas caen no tópico, non? Se fala de mulleres, pois colócase nos os pés, a pelve ou as tetas.
incluso aparecemos con cabezas cortadas, non? E a mirada feminista é fundamental, sobre todo porque ten que ter relación co contido, non? E Paula é unha fotógrafa que lee e relé antes de facer as portadas. E a outra parte que primeiro se recibe é esta de aquí de atrás, a contracapa. Esta contracapa eu precisaba pedirle a unha persoa coa que tivese confianza, unha persoa que soubese que sabía ler, non? Porque ia dar a primeira imaxe despois desta fotografía, ia ofrecer as primeiras letras que ia ler a persoa que se achegase a este libro. Esta contracapa pedinlla a David Cortizo, que por iso está hoxe aquí, non? Aparte de que porque é amigo e tal, pero el fixo esta contracapa, sen facer spoiler, fixo esta contracapa cunha sensibilidade impresionante, unha contracapa que xusto nos deixa nese punto no que queremos saber un chisquiño máis, e para iso hai que ser un xenio. Para iso, para escribir unha contracapa que nos chame sen revelar realmente o que sen revelar realmente o que di a novela, non? Ou os puntos máis peliagudos, non foi fácil. Eu sei que non foi fácil, e gustaríame que o contases. Bueno, un xenio. Hai que ser un pouco idiota, pero modesto. Entonces, eu como non fixera poucos textos de contracapa para a editora, porque traballo en Urco Editora, e normalmente os autores mandanche quería que puxera isto, e logo pues, daste un reflux de editor e queda o texto de contracapa. Entonces, así da nada, non fixera un ou dous e... Entón, claro, aquí era unha responsabilidade, porque era un texto de contracapa para unha editorial allea, que confiaban en min, e para o Premio Torrente Ballester de Literatura, que en principio iba a ser e así é, o libro máis importante do seu ano. O sea, este texto de contracapa iba a ler moita xente. Entón, partindo da base de que non tiña nin idea do que iba a facer e de que tiña que aprender. E o primeiro que fixen foi ler todos os textos de contracapa que tiña dos libros da editorial Xerais na casa e buscarlle un patrón para facer un texto de contracapa como a editorial lle gustaría. Fixen tres. Fixen un baseándome no que nas notas de Eli, outro baseándome no texto, que intentei facer unha especie de poemario raro que non sei como quedou, non sei onde está ese texto. Eu teño os gardados. E fixen este que era máis estándar. E o que fixen foi tamén que seguir un texto de contracapa. Realmente dice eso, o sea, avanzas un pouco do texto, pero non chegas hasta, digamos que avanzas ese 20% do principio e te quedas co que falta. O que falta parece moi pronto no libro, pero non, evidentemente era algo que non queríamos poñer aquí, que é algo que ten que descubrir o lectorado cando lea. E eu, se ledes o texto de contracapa, bueno, ten dous parágrafos, só fixen o primeiro ao principio e mandeillo a miña compañeira e me díxome que estaba guai se fora o resumo que me pedían no instituto, pero que lle faltaba algo máis. E entonces decateime que nos outros libros viña esa parte a maiores na que dis por que Luns gañou o Torrente Ballester, que tipo de libro é e como está considerado previamente antes de sair ao mercado, que isto de Luns, gañador ao Premio Torrente Ballester a narrativa de lingua galega 2016, está escrita cunha técnica arriscada, valente e innovadora, que prescinde da do bio se consegue conmover logrando facer partícipe a quen lea as circunstancias que acontecen no día a día de Nerea, que eu quedei coa cabeza descansada despois de escribir esta frase, pero se cadra era o que lle faltaba para que fora Para que fora redondo. Para que fora redondo, sí, pero bueno, tamén, e logo o resto do texto está baseado moito nas túas notas e no propio libro. Ao final era o que buscabas un lector atento. Hasta aí chegaba eu. Atento e cómplice, non? Sí, bueno, tamén é certo que cando me chegou o texto, meu pai estaba comenzando co seu tratamento de quimioterapia, os luns tamén iba os luns. E bueno, foi un pouco así, dicir, joder, que pasada. Co tempo descubrín que Nerea está enferma no libro e ten unha movida chunga porque se queda sola, como quen di, e ten que manter o día a día dunha familia. Me encanta esa expresión de son 4 na familia, 4 filetes, 4 mazas para o postre, 8 petit suisse. Hai humor, pero tamén hai ese día a día que non das parado. E eu, cando vin a do meu pai, descubrín que aí a enferma era a miña nai. E a que leva o peso de todo, a quen chaman, a quen lle preguntan como está, bueno, a Carlos non o vamos molestar, meu pai chamase Carlos, a Carlos non o vamos molestar, que está enfermo. Entón molestan a miña nai, que estaba sana.
hasta certo punto, pero que estás aí e a que leva o peso completamente da enfermidade do meu pai, que está sentado nun sofá. Eso é... E entonces, bueno, foi un pouco así de... E logo, coñecer a Manuel Casteleiro, que é o protagonista da obra, e verte reflectido, dicir, hostia, eu non son como Manuel, pero os homes parecémonos todos a ese patrón, é tristísimo, é moi formativo cando lees a vida dunha muller como é realmente, ese monólogo interior, que non é o monólogo interior dos libros escritos por homes, que son os monólogos interiores de, madre mía, que importante es todo a nuestro alrededor, e nós como núcleo receptor, e cando ves a outra cara da moeda, dices, madre mía, que asco de personas son. Eu dicía a Eli, joder, soy lo puto peor, e Eli, non te machaques, e escribe o texto de contracapa. E aprendí moitísimo co libro. Dicía Héctor Cajalaville tamén que aprendera moitísimo correxendo este libro, e é certo, aprendese moitísimo. É un libro para que lea todo o mundo, porque ten dúas particularidades, que é un libro moi sinxelo de ler, moi atractivo de ler, que se lee moi rápido e que quedas moi contento de ler este libro. Para xente formada en feminismo é un libro que din, jo, que guai que haxe libros como estes, pero para xente non formada é un libro super necesario, é máis necesario para nós que para vos este libro, E preguntárasme? Polo de contracapa. Ahora toca me preguntar a min. Precisamente, como é moi necesario para nós, eu preguntábache pola recepción da crítica e tal, e falaches de alumnado. Eu estaba pensando neste libro en clubes de lectura como da CIGA, que me dixo Maribel, o Club de Lectura Feminista da Lila, pero ese alumnado masculino dos institutos que está lendo este libro, que como era... Porque o libro tamén non é que teña dificultade de lectura, pero ten a súa particularidade a hora de ser afrontado. Entonces este alumnado, como o reciben? Este alumnado é o primeiro encontro que ten cunha escrita feminista, non? Cunha escrita claramente feminista. Cando falo de feminismo non estou falando desta onda ou idea ou non sei, o que temos en mente de ser unha desbocada que vai por aí rompendo cousas, non, nin estou dicindo que as mulleres sexan superiores aos homes, nin nada polo estilo, non. O mellor aquí non é necesario facer esta puntualización, pero na adolescencia sí é necesario, non, porque o ven como unha palabra extremista, non. Neste libro Nerea non está buscando un dereito alleo a ela, está buscando o dereito do seu corpo, está buscando o dereito ao seu tratamento, está buscando o dereito a ser ela mesma, non? Que parece, claro, dicimos isto e parece que esta viejuna que está aquí nos está contando unha película porque realmente as mulleres pois xa temos todos os dereitos conseguidos e xa temos todos os dereitos que andábamos buscando, non? Podemos votar, podemos conducir, podemos... Realmente somos libres, por moito de esquerdas e da máis esquerda que sexamos e tal. Este tipo de preguntas, cando se plantexan nos contextos dos institutos e incluso nos clubes de lectura, non? Fannos repensarnos a nós mesmas, porque de cantas empresas de cosmética viven do noso corpo? Cantas de aquí que facemos un traballo de pensarnos imos á praia sen depilar? Pois ao final vivimos nesa indefensión aprendida, non? Que este era un conto de Coello, non? E bastante me doi ter que citalo, que era sobre a historia do elefante, non? Que cando era piquiniño, pois atábano a unha estaca e entón aprende que pode dar un pasiño, pero non dous, porque se dá dous esgana. Entón queda sempre con esa idea, non? Pois cando é maior e que cunha orella fai así, pa, e mata a 15, non o fai porque aprendeu que ten unha consecuencia, non? Entón, as mulleres, e Nerea, a protagonista deste libro, damos ese pasiño no que a sociedade non nos lastime, porque sabemos que se imos, pois, cos pelos das senguas sen depilar, vamos dicir, ai que cocha, ai mira como vai, ai mira que non sei que, e temos esa consecuencia. O mesmo nos acontece no día a día. De verdade,
é necesario que suframos este tipo de agresións todos os días 24 horas. Porque se non é a empresa de cosmética, son as publicidades. Da igual, a do coche, a do Colonia, bueno, esta temporada que hai as das colonias, vistes ese que sai un rapaciño, fai así, botan a Colonia e van 15 e fan pá, e desmayan. As mulleres somos iso. Non somos nada máis que obxetos, cousas. E é importante porque cando se nos cousifica desa maneira, ao final, estamos presas dentro de nós mesmas, non? Están nos levando a estar presas dentro de nós mesmas. Este tipo de reflexións, cando se fai pois nos clubes de lectura ou cando se fai nos institutos, o que está ofrecendo é unha porta de saída. É dicir, ei, non tes por que estar aí. Non podeis imaginar a cantidade de rapazada que se me achegou a dicir, a facer preguntas que son fundamentais. E se coñezo alguén que está sufrindo violencia psicolóxica, que fago? Porque a nosa xeración temos que recoñecer que o fixemos fatal. Agora botamos a culpa a xente nova e dicimos, ai, Dios mío, como pode ser que unha de cada 5 persoas adolescentes consideren que ten que haber violencia machista nas relacións? De quen é a culpa? De nós que non formamos ou desta rapazada que naceu así como os cogumelos? Por arte espontánea, non sei que lles pasou. Nós temos unha responsabilidade. E a responsabilidade é tan fácil como dicir, ei, no teu instituto tes orientadora, están os CIN, que son os centros de información á muller, tes todas estas portas, estas saídas onde poder ofrecer este tipo de saídas. Porque senón, é que estamos abandonando a xente nova á súa sorte. E poder facer, pensar e reflexionar a estas idades, ou nin siquiera a estas idades, incluso nos clubes de lectura, non? A xente grande, contabas ti, non? A túa experiencia, vai cambiar sempre o noso redor. Un dos rapaces destes do Instituto de Muros dicíame, ei, pero é que os ciúmes é normal, porque senón a miña moza non sabe se a quero. A este nivel estamos. E eu poñei o caso de Manuel e decíalle, ei, pero a ti parece que cando Nerea vai ao gimnasio e el lle di, e que irás facer ali? Que vas, mover o traseiro diante de toda a xente e tal? No caso de Manuel non lle gustaba. No caso de Manuel non lle parecía correcto. E ese primeiro punto de referencia, no que vía que hai algo malo, pero que a ele educaronos sempre no dos ciúmes e tal, ese punto é o que vai facer pensar. Porque diredes, bueno, como és escritor estás exagerando un chisco. Toda a literatura que nos ofreceron as rapazas é un punto de referencia no que nos vemos e que queremos imitar. Ven Carapuchiño, non? E dinos, ei, non saiades soas ao bosque que ven o lobo e vos papa. E se andas pola rúa a esas horas, algo farías. Xa sabías que non tiñas que sair. Se colles unha mazá de alguén que non coñeces, as consecuencias son túas. Cantas de nós nos dixo nosa nai de cando vayas á discoteca tapa a bebida e non a deixes sola que te meten droga. 3/4 do mes, non medramos sempre coas mesmas referencias. Ou incluso, cantas de nós levamos a rapazas a ver a Bela e a Besta. Que lle estamos dicindo? Que está guai que papá nos venda un monstro, nos pechen nun castelo, nos secuestren. Porque claro, imos ter uns vestidos moi bonitos e unhas cuncas que bailan ali e tal. E entón xa merece a pena, que nos vendan e nos secuestren. Estas son as referencias que estamos ofrecendo na literatura e que estamos transmitindo unha e outra vez. Non facemos nada se non cambiamos as cousas, que é o que intentaba este libro. Intentaba non ofrecer respostas, senón que cada quen as encontre. Falaba David antes da escolla na forma, non? E a escolla na forma busca isto. Se eu quixese dar unha lección moral ou escribir e dicir, bueno, pois é que as cousas son así, e Nerea foi a quimioterapia e sentiu isto. Para que? Eu buscaba que cada quen entre nesa personaxe e se identifique con esa personaxe e meta experiencias propias.
porque quen escribimos temos que ter un respeto tamén para a xente que nos lee, que gasta, neste caso, 16 euros nun libro e pasa 1 ou 2 horas lendo o libro, non? Ese respeto de quero que participes. Isto non é que veñas a escoitar a miña conferencia e veñas aquí, quero que entres comigo e que leas comigo e que fagamos cousas xuntas. E creo que respostei 6 ou 7 cousas á vez, non? Precisamente falabas de... O último que falabas para que a xente reflexionase e se metera dentro de Nerea, non? E foi unha cousa que descubrín na miña casa durante os últimos 40 anos. Sempre tivemos por certo que a miña nai era mogollón de despistada. O meu pai acordábase de absolutamente todo e miña nai tiña mogollón de despistes. A veces olvidábase de meternos algunha cousa na maleta, a nós, que non tiñamos mans, non tiñamos dedos prensiles e non podíamos agarrar as nosas cousas e metelas na maleta. E olvidábase de cousas, o mellor pois, non se acordou de pagar o dos mortos. O dos mortos era un señor que viña a cobrar para cando muriéramos, que é unha cousa así un pouco sórdida. E meu pai, se lle preguntabas, el tiña resposta para todo e se acordaba de todo. Bueno, despois de ler luns non, xa o descubrín antes, pero habrá xente que cando lea luns se decate porque as nais son despistadas e os pais non. Porque as nais teñen 700 millóns... Eu sabía descubrino cando fun pai de outro xeito, non cando fun pai como meu pai. Pero, claro, el tiña 3 ou 4 cosas na cabeza e a miña nai 700 millóns. As probabilidades de despiste son máis grandes, claro, e non había os medios de agora. De feito, aquí hai unha cousa que na terceira relectura pasei pola páxina 25, isto non o vira nas 2 primeiras. E vou ler unha páxina que é moi curtiña. Empezo en... Bueno, Nerea está co seu monólogo interior de non me vai dar tempo a acabar de facer todo antes de morrer, non sei que, e empeza con... Bueno, continúa con... E a mesa sen poñer 1000 cousas por facer, que é unha cousa que di constantemente no libro. Quédame 1000 cousas por facer e vou morrer. Os cubertos, os vasos, os pratos, a auga, o viño, o pan, os panos, o meu á dereita, o do Manuel á esquerda. E aquí empeza. Dis que os zurdos teñen máis sensibilidade por iso de que utilizan unha parte do cerebro que non empregamos os demais. Sinistros. E que viven 4 anos menos do que nós. E que son a maior parte dos homosexuais. E que Da Vinci escribía como nun espello porque súa nai era musulmán e el esquerdo. E dis que a testosterona. Os ultrasons, o estrés, a herdanza, o autismo, disque. Todo ao revés. Do outro lado, os sacarrollas do Manuel. Cousa anodina donde as haxa. Imposible co aspiral no sentido oposto. Hai séculos que non abro unha botella. Xa non lembro como se fai. E tórnome ambidextra nun fogar de tesoira serga. Porta, villa, regra, chave do gas, abrelatas, rato, afialápis, reloxo, interfono, manda distancia, na parte contraria, ao contrario, vivo reflectida no mundo sinistro do Manuel. E vou ao banco, o bolígrafo está lonxe, a miña dereita. E chego ao bar e sei tirar a rolla das botellas. E encho os papéis do colexio e non son a grega que pinta seguindo os regos do carro. Dereita a esquerda, esquerda a dereita. E saio da casa e son destra. Porque na casa é zurda, porque o marido é zurdo, entendo eu, e na casa hai que ser como é o marido. Ainda que ela é o que fai todo, ten que facer do xeito do seu marido. Eu isto decateime na terceira lectura e que está en cada páxina tedes unha aprendizaxe destes. Que eu, claro, unha cosa que sí, que o sabemos, pero as mulleres non vos costa, pero os homens somos bastante máis idiotas neste sentido. E esa aprendizaxe, velo tan claro, decir, Dios, é que é verdad, joder. O sea, movémonos ao ritmo que nos dá a puta gana a nós, non a un ritmo coordinado. Somos os que marcamos o ritmo da vida da xente. Sí, estaría guai que falarades vos. Sí. Sí, que hai consecuencias despois deso. Eu conozco casos de señoras moi maior, que da edad, que todo que se de papeleo, digo ao concello, da contribución, os recibos, todo eso, é o home. Marcha o home, ou enferma, unhas depresións, síntese tan inútiles, elas non saben facer nada deso. É que isto todo vacío ao meu home, isto todo vacío ao meu home. É que ves, desde que faltou ele, eu non sei facer isto, eu non sei. E non están pola labor de dicir, bueno, pois agora teño que aprender. Sí. E ele agora vou aprender. Non, ao contrario, culpabilizas. E xa digo, unhas depresións terribles.
Eu descubrí moito, tamén contar a anécdota da tarxeta Sí. da tarxeta da caldeira. Resulta que na casa dos meus pais estropeouse a caldeira e chegou a persoa, non sei, técnica ou técnico, supoño que sería un técnico, que viña a arreglar a caldeira e explicou, que estaba na casa era miña nai, explicou o que había. Entón miña nai despois explicouno a nós, que era un tema da tarxeta que tiña a caldeira. Meu pai, que a última vez que viría unha caldeira sería en 1969, pois empezou a dicirlle: que tarxeta? De que tarxeta falas? Que estupidez, que iso? Eso será de... Empezou a dicir unhas chorradas que non viñan a conto e miña nai aceptou a versión do meu pai. Un técnico dixeralle que era dunha tarxeta, que efectivamente era unha tarxetiña que había de memoria, que tiña a caldeira, porque é unha caldera del 2015 e tiña unha tarxetiña de memoria, porque é digital, pero como meu pai berrou con esa voz super asertiva, que parece que lo sabemos todos, pois claro, deu a impresión de que efectivamente tiña razón meu pai e volvemos a escarallar a caldeira, que tuvo que vir o tipo outra vez a explicarnos ben o da condenada tarxeta. E é por iso, porque como todos lo sabemos e todos lo entendemos, se non os lo explicamos outra vez. E ademais aínda hai algo pior por trás, non algo máis perverso, porque nos venderon que Galicia é unha matria, non? Que sempre fomos as mulleres que levamos... Vistes, por exemplo, a campaña do 20 de novembro, que somos así máis grandes que os monumentos, que somos patrimonio, non? Realmente despois no tema que comentas, no tema de papeles, no tema de médicos, no tema de... toda esta parte fixéronos analfabetas funcionais. Da igual que sexamos funcionarias, mestras ou amas de casa, exactamente igual, delegamos nese punto, non? Pode parecer unha exageración, non? Me vou contar, hai moi pouquiño estiven nunhas xornadas do sindicato labrego que o que fan é crear redes, tecer redes entre as mulleres, non? Que son fundamentais as redes nas que podemos falar créndonos a nós mesmas, crendo a compañeira, sen seguir este discurso no que temos que ser super ciumentas e mira o que fixo a outra e arruinarlle a vida ás compañeiras, non? Porque o sistema patriarcal non lle interesa que nos juntemos, non interesa que defendamos os nosos dereitos en grupo, mellor illados, que é máis fácil de controlar, non? E contaban que neste momento en Galicia só hai 17 explotacións gandeiras con titularidade feminina, con titularidade de muller. Iso é unha barbaridade. Xa o dato é unha barbaridade. Que implicacións ten isto? Pois había ali unha compañeira que era do meu tempo que tiña unha sentenza xudicial que na que se lle outorgaba pois unha orde de afastamento por malos tratos do home, non? Tanto daba, porque a explotación estaba ao nome del e non podía nin vender, nin comprar un pienso, non podía vender absolutamente nada. É dicir, que a parte judicial dicía: ei, sí, é unha muller maltratada, sí, tes toda a razón do mundo e este home non se pode achegar a ti. E a parte burocrática estaba aprendendo ao seu maltratador. E dá igual, porque nos meses que transcorren entre que se soluciona unha cousa e outra, ela e o seu fillo comen e viven e teñen que seguir vivindo. E o único que funcionaban eran esas redes de sororidade e a veciña que lle bota unha mao, porque senón como sobreviven todo ese tempo, non? Claro, mándennos a historia esta que somos unha matria. Para que? Sí, dalle, que ademais o que queremos é que faledes. Por eso preguntárase cantas en ler o libro, porque así tamén... Pero mellor. Hoxe na peluquería, dicía má peluquería, que unha das mulleres, non porque, non sei se non a conto isto que vou dicir, falando de que en Vigo sempre trataron moitos mujeres allí, e dicen que las mujeres, aquí las mujeres sempre trabajaron e tal, claro, sempre nos din que a incorporación da muller ao traballo é unha discusión que queda eterna, porque tanto na costa como no interior as mulleres traballaron sempre como brutas, os traballos eran brutos. Entón, falando dese tema, entón, sí, pero aquí é distinto, pero, no, claro, pero aquí é distinto, aquí non hai tanto machismo. Por eso aquí non hai tanto machismo, porque las mujeres siempre se supieron defender.
e quedaban viudas e ellas sacaban as familias adelante e tal, e digo, bueno, eso ten matices. E dicía unha muller que se llevo, pois que en Muxavaca é a muller daquela, bueno, xa hai uns anos, agora non sei se sigue sendo que é non son do interior, pero que levaba a vaca ao feira era o home, non? Eu puxen ese exemplo. No, pero aún así, es que date cuenta que entonces, cando parece que queren avanzar por un lado, resulta que se topan con que o non din matria, que eso non lle alcanza, pero que as mujeres que mandamos, que temos máis goberno, que temos como máis autonomía, porque como ganamos cartos, en parte sí, es que unha mujer es ella como gana el dinero, pues ella na casa, non? Claro, pero despois iso ten todos os matices que sabemos. Pero claro, moito non lle podes dicir máis, non? Moito máis non lle podes dicir porque entonces escapanche xa non te collenche medo, se amplías. Entón tens que ir así pouquinho a pouco, dicidolle cousiñas. Dixeches unha cousa moi guai, porque falas de que aquí non hai machismo porque as mulleres sempre se superan defender. Claro. Si xa se están defendendo, é porque hai unha loita, Xa empezamos. si que había machismo. E Nerea está defendéndose todo o libro, de feito. Eso é unha cousa que sí que está aí pairando no libro, non? Que é casi como unha defensa contra todo o que hai. Nerea é funcionaria, é un personaxe que é funcionaria. E aínda así, non dá feito, se non é porque ten rede e queda soa ante a enfermidade e tense que defender. Pues, non sei se podes falarnos un pouco de por que escolleches un personaxe que teña un traballo máis ou menos, bueno, un traballo estable, porque é un funcionariado, é un traballo estable, é un bo traballo, uns bons ingresos, pero aínda así non dá feito. É un pouco máis do mesmo, non? O de as mulleres que pasan por unha enfermidade son de todo menos enfermas, é dicir, son superheroínas, superviventes, todo o que queirades, menos realmente o que hai que ser nesa situación. É dicir, podemos estar felices, podemos estar tristes, podemos estar enfermas, podemos estar sanísimas. Por que temos que maquillar sempre a nosa realidade, non? Por que? Cal é a razón de poñernos eses valores a maiores e tal? Pois ao final estamos desvalorizando o traballo, estamos desvalorizando a enfermidade, estamos relegando a un lugar de invisibilidade. Si é certo, as mulleres traballamos moitísimo. Agora, que alguén me explique que sistema está pagando as horas, por exemplo, dos coidados ou da casa. Non hai sistema no mundo que soporte. Poñedelle 10 horas, a 10 euros a hora. Non hai sistema que o aguante. O mesmo co cancro. Estamos falando dun cancro de mama. Por que raio xa os prospectos nos están sacando da nosa propia enfermidade? Porque pon o doente, o enfermo, o paciente, todo o que queirades, menos a doente. Estamos falando dun cancro de mama, non estamos falando dun cancro de estómago. Ata aí se nos invisibiliza. E despois a historia esta de, bueno, cos avances que hai, verás como superas, como... Joder, déixame estar enferma, déixame sentirme enferma, déixame asimilar a miña realidade e non me digas xa iso pasará. Mira, vas recoller os nenos e vas ao traballo e faz isto e faz outro, porque total xa pasará. Ou non. Demonios, porque non imos ter ese dereito, non? E ademais, por que temos que estar presas nunha situación dura da nosa vida, non só as obrigas que nos pon a sociedade, senón cousas como as perrucas. Eu non sei aquí en Vigo, pero aló na Coruña non as venden nin no Jadis, nin no Freud, nin no Alcampo, nin no Carrefour. É dicir, temos un traballo engadido a maiores, porque a sociedade non quere vernos enfermas, quere que esteamos sempre impresionantes. Por qué? Quer dicir, aí hai moita cousa de xénero que está rascando por trás, que está lastimando por trás. Estamos pasando un cancro, pois deixemos que sintamos, que nos expresemos, o que queiramos, sen ter que maquillar esa realidade. O mesmo no laboral, o mesmo no social. Sí, imos loitar todo o que faga falta e máis, sin ningún tipo de problema, pero nas mesmas condicións.
porque non é nada xusto. Non é nada xusto que sigamos. Sabedes que agora as mulleres estamos traballando desde hai uns meses, estamos traballando gratis, non? Cotizacións menos, salario menos, comparado cos homes. Mas 200 euros menos, non? Iso lévanos a unha precariedade, lévanos a unha dependencia. E podemos hacer casi lo mismo que ellos, quitando la fuerza, ven que hai chicas que puede máis que nosotros. Eso tamén foi... Estamos equiparadas igual que Eso tamén foi outra moto que nos venderon e que nos tragamos, ademais. Cosa física. Sí. Eu traballei 9 anos de repartidor de mobles antes de que a crise inmobiliaria, pois, coa crise inmobiliaria botaronme á rúa e tiven que dar en editor, unha desgracia como outra calquera, e neses 9 anos non tuve unha compañera de traballo. E eso era o que dicían, é que non teñen a suficiente forza para cargar cos muebles. Pero que non nos están pedindo cargar muebles de 400 kilos. Que según a legislación, porque estaba na ciga, como un idiota, por eso me despediron o primeiro, según a legislación, unha persoa traballando nun tema de carga de pesos pode cargar como máximo 25 kilos. 25 kilos os carga todo Dios. Se o mole pesaba máis de 25 kilos, xa puña en inglés, puña man, non puña people, too heavy to lift, too man, ou así puña, non? Puña too men, dous homes, porque pesa demasiado para levantar. E noutros puña 3, 4, dependendo o peso. Digo, claro, por eso digo, o sea, ese traballo podían facer perfectamente mulleres, homes e incluso xente con moi pouca forza, porque os traballos están preparados para que os faga calquera. Porque ao capital non lle interesa que traballen Hércules e Hulk repartindo mobles. Interesanlles que traballen a xente que está a menos cualificada posible, a ser posible, para que non lle veña ningún a recriminar dereitos e teña que despedir e darlle 12.000 euros. E calquera persoa, pero o machismo levanos a estas pequenas idioteces, porque hai veces que tardamos en atopar xente para sustituirnos no verán, cosas así, digo, joder, se buscaran en toda a totalidade da población e non son os homes, igual atopaban a alguén antes, e nunca viu traballar con mulleres repartida de mobles porque non tienen fuerza. Pois non hai que ter forza, que hai ascensores, o camión tiña unha rampa que subía e baixaba as cousas, había un carrito con rodas que había que empurrar, pero as mujeres non tienen fuerza e non poden trabajar aquí. Foi unha das maiores estupideces que teño atopado na miña vida laboral. La luz non tiene fuerza, non que vaya. Quedamos a ella. Lo que no, es pero, echar a un bebé fuera. Pero nós temos recursos para esas cousas. Sempre dicimos, pero para eso te desforza, pero isto é cargar pesos, é distinto. Claro, sei. É unha... Un cólico no río. Sí. Bueno, yo tuve uno y prefiero parir, Ojo. A mí me dio una de tunas y prefiero las contracciones del embarazo. Depende, Claro, a dor de cada un. Yo sé de los míos y prefiero las contracciones de mulleres dicir que como de muelas. Eso está ben para outra pregunta, porque eu tiven 12 cólicos nefríticos que teña así máis ou menos sabidos. O día que descubrín que bebendo moitísima auga xa me libraba, e levo 3 anos sin ter un, ten que ser imbécil, e doeronme moitísimo. Pero non sei se tanto como unha migraña, por exemplo, que miña nai tiña migrañas e iso sí que era mortal. Entonces a dor de cada un tamén a leva cada un, e iso tamén ten moito que ver co libro, porque Nerea chega ao principio a asunto a amiga Rosilla e dille que ten cancro e que en maio se vai pa Pataqueira, e ela dille, bueno, ahora coas novas tecnoloxías e tal, e dille, non, que morro, e dixo, bueno, pero aínda tes tempo para morrer, non como a veciña do 19, que nin tempo lle deu de despedirse dos fillos. O sea, sempre hai alguén que nos di, eso non é para tanto. Eu recordo, meu irmán pequeno tuvo tamén un cólico nefrítico, e estaba tirado no chan, llamaron a ambulancia que me muero. E eu dixenlle, jova, Fran, eu tuve... Pues estou falando aquí, está grabándose todo, vale. Non o van ver. Dixen, jova, Fran, eu tuve xa uns cuantos e non é pa tanto. E díxome unha gran verdade, díxome, os teus doronche a ti. Non hai un medidor da edad. Claro. Iso tamén é outra cosa moi do machismo. De irvos explicar a vos o que vos ten que doer e o que non. Claro, todos los partos son iguales. Hay gente que llega y lo escupe. No es decirlo, y no se entera, pero hay gente que se retorce de dedos. Yo, por ejemplo. E logo porque, e eso ten, mira, isto é outra cousa do libro, que
O libro ten un argumento que é un monólogo interior de Nerea, menos en pequenas pildoriñas que nos van dando, que son as visitas de Nerea ao hospital, a oncología, a medicina nuclear, supoño, estas cousas, e que son os luns. E el trato é el justito. É un trato moi de todo o mundo é igual e os vamos a tratar, sodes un número, sodes... A mí o termo paciente é unha cosa que paciente da paciencia que temos, non é por paz, é por paciencia, e eso está posto propositadamente no libro tamén, non, para romper esa frialdade que hai do... E para facer pensar na violencia médica, hai veredes cando leades que hai dúas partes, non? A primeira que é esa condescendencia, que de repente chegamos mulleres de 30, 40, 50, como mellor se temos fillos, se temos a nosa vida e non sei que e tal, e trátanos como se fósemos parvas. A ver, bonitiña, mira, entras aí nesa saliña, ai, que paciencia. E despois está a parte agresiva, non? Esa que te fala con unha morea de termos que ti non sabes de que raio te está falando, que a min ás veces dá-me gana de dicir, ai, pois eu son filóloga, mira, vouche poñer termos de filoloxía. Non, o que dicías ti da matria, pois vou falar así con palabras extrañas. Porque realmente, pois dicir, oi, pois mira, imos facer unha proba que nos vai axudar a encontrar... Non, pero dinche, imos facer unha gammagrafía e iso parece que te van meter ali nunha nave espacial e marches para Marte, non? Xa, o primeiro que entras é con medo, non? Esta vai sobre todo para as mulleres. Disculpademos os homens que estades aquí. A mí pasoume nunha consulta destas que hai que facer anuais, non? Xinecolóxicas, e alo vou coa miña matrona, non? E dime a matrona, dasme permiso para introducir no teu corpo, chamoulle o espéculo, creo que é, ou, bueno, non sei, é un aparatito que hai que introducir para facer a proba, non? E eu miraba a pele e dixen, non pode ser que me estea dicindo isto. E eu digo, sí, claro, ela é a doutora, que raio me estaba pedindo. E dime, dasme permiso para facerche dano? E dixen, este señor está mal, ou bebeu antes de entrar, ou que... E de repente descubrín que hai outra nova xeración a que eu non estaba acostumada. Unha xeración que ten en conta que esa proba é agresiva para o meu corpo, porque fai dano, e pídeme permiso para facer dano. A mí só me pasou coa miña matrona, ca nova que teño, non? Porque a outra non, a outra sentaba hasta ali no potro e ela facía. Pero nunca me pediran permiso para agredir o meu corpo. E foi... Tamén é para evitar as responsabilidades futuras por alguna consecuencia que poida haber. Porque ti sabes que a mí unha operación ou así, mandanche cubrir un papeliño e dar a tua conformidade. Pero a min acórdame, por exemplo, a proba de anestesia para o parto que dixeronme, asina aí. Claro, ninguén me pedira permiso para, sabes? As formas. Sí, que as formas son importantes porque nos están acostumando a esa agresividade, a esa violencia, a ese es unha cousa, es un obxeto, es un número. E eu sei máis que a ti, así nas aí e tal, pois a mitad das cousas nin as lees, confías no que é o médico, non? Que hai outra perspectiva, non? Que eu falo en masculino, falo do médico e tal, pero tamén hai doutoras. E volvemos ás estructuras. A estructura patriarcal e machista non só, non vai no sexo. Non vai no sexo. Porque, mirade que temos exemplos que para subir, para ter éxito, imítanse que valores? Os valores que sempre nos dixeron que están guai. Eses da forza, eses de violencia, agresividade e tal. E parece ser que, para ser mulleres con éxito, non podemos ter a nosa propia personalidade. Temos que reivindicar os valores de homes e comportarnos como homes. É dicir, hai toda unha estructura que hai que empezar a derrubar, que hai que empezar a tirar abaixo, que hai que acabar con ela, porque senón nunca chegaremos a esa igualdade real. Podemos seguir contando as mentiras estas de que as mulleres traballamos moito, que temos todos os dereitos do mundo e tal e cual, e ao final seguimos presas dentro deste sistema. E loitando ata onde podemos, ata onde ten as consecuencias, non? Volvín outra vez a enganchar na silveira, sí. Estaba pensando, supoño que tamén por ser lector atento, que o descubrín hoxe, son unha persoa moi observadora e gusto quedarme con pequenas anécdotas como a da caldeira,
E eu coñecí unha oncóloga, unha rapaza que ten agora 30 anos, e ela decía que levaba o fonendo, que non lle facía falta para absolutamente nada, solo para unha cousa lle facía falta o fonendo no hospital. Era directora de, bueno, era xefa de planta de oncología no provincial de Pontevedra. E facíalle falta o fonendo para que souberan que era unha doutora, porque senón pensaban que era unha enfermeira. E estaba farta de tal, entonces levaba o fonendo, decía que pazco idiota, porque vou co fonendo por aí non me fai falta para nada, pero agora eu, como xa pasei pola fase de desconstrucción, agora podía explicarvos que é un fonendo, aí inutilmente, porque o aparato este bueno, e ela leva o fonendo para reivindicarse como doutora, porque senón, como non era un home, e como era nova, ainda por riba, confundían con a enfermeira. Pero eso solventas presentándote. Non, pero estaba farta de reivindicarse como persona, de decir, son a doutora, non teño que chamar a ninguén, son eu quen atende. Este señor de aquí ao lado é el enfermero. E entonces, bueno, así polo menos esta xente xa rompes unha barreira, pero para eso tens que disfrazarte. Tiña que disfrazarse de doutora. Bueno, teño unha amiga que nin así. Nin cofonendo. Despois de estar unha semana pasando planta, pois non sei, o venres, o señor preguntarle, pero cando vai vir o médico? Sendo ela auróloga, non? Tamén, pois, porque, bueno, ten 27 anos, residente de terceiro año, pero cando vai vir o médico? Nena, cando vai vir o médico? Levamos atendendo unha semana e ese señor non era capaz de procesar que esa muller, sí, nova, era un sorprendente. Eu queria te facer unha pregunta, pero, bueno, como xa falaches ti un pouco, dices que as túas dúas matronas, que a forma que tiñan de comportarse contigo era ben distinta. E eu, bueno, queria te preguntar se pensabas que a sociedade actual está un pouco máis concienciada nesa clase de, bueno, pues, de como relacionarse cos pacientes, porque eu creo que tamén a medicina, eu sei non por a xente que coñezo que se dedica a isto, que ás veces como que están un pouquinho deshumanizados no trato, porque se non levan os problemas da xente a casa, tratan un pouco de afastarse. Pero se esa señora que era máis maior, eu queria te preguntar se ti pensabas que reproducía os roles dos médicos homes, non? Que, bueno, pero xa foi algo que dixeste. Eu creo que para reivindicarse. Para non reproducir os mesmos roles hai que facer un proceso que vou citar a David, que o dixo nun clube de lectura, que é moi cansado, porque hai que repensarse desde cero, non? Hai que repensarse desde a linguaxe, porque a linguaxe forma o mundo que temos ao noso redor, desde que cousas estamos vendo na tele, que cousas estamos lendo, que estamos tragando, non? Porque hoxe en día os medios de comunicación son brutais, non? E me gustaríame volver a isto despois. Eu creo que nin siquiera o plantexaba. Creo que nin siquiera entraba nas súas preocupacións, porque ademais ela estaba facendo o seu traballo, pensaba que o estaba facendo o mellor posible, non creo nin que o pensase. Imagino que se algunha vez se senta con esta doutora e comparte coa matrona nova, non, e comparte mesa, imagino que aí, nese espello, é cando verá as diferencias, non? Non é un proceso que se faga todos os días, e hoxe en día non sei se hai avances, se non hai. É complicado, porque por un lado dis, sí, hai rapazada nova que ofrecéndolle as ferramentas necesarias si cambia, non? Pero despois ves o reggaetón, ves todas estas novas formas de escrita, non? Que volven a repetir os mesmos patróns. Pois aí tedes a Moquia, aí tedes a Crepúsculo, tedes todo este tipo de filmes que volve outra vez a repetir o mesmo, non? De a rapaza é a que ten que depender sempre do que faga o home e tal. Entón non sei, eu quero seguir traballando nisto e quero pensar que sí hai unha forma de cambiarlo, que sí hai un futuro. Pero é complicado, é complicado. Mira, yo en mi casa, la que maneja las cosas soy yo. Si mi marido no sabe ni la mitad de las cosas que tiene que hacer. A ella la llevo yo al médico, a él, al pequeño también, que decir, él hay muchas cosas que no hace porque no sabe. Y lo hago yo.
El día Sí, que pero- falte yo, a ver qué come más, yo sé buscar a la vida. Pero ao final o traballo de prestixio imagino que será... Taxista particular. Sube y bajo, lleva arriba, lleva abajo a los tres. El día que yo tengo que depender de mi hermano, porque a mí no me pueden llevar. Porque no soy la conducción. Digamos que tengo que depender de mi hermano. Porque mi marido, nada. E claro, non debería ser así. Outra cousa que me... Esas cosas así a todo el mundo le pasa. Outra cousa que aprendi no feminismo é calcula as horas. Ponlle 12,50 € horas se son extras, se non 7-8 euros a hora, deses traballos que faz. E pasa factura. Mi madriña, Después millonario. mi madriña. Sí. E precisamente eses traballos son os que construen a vida, porque podemos falar de, imagínate, o derbi de por Celta, non? E un home pode saber pues, con que bola van xogar, non? Diso é do que se come. Ou Que sí, que para ellos es así. ou realmente o traballo que nos mantén vivas aquí, esa compra que hai que facer, ese proceso de pensar e ocupar a nosa mente con pois o luns para comer tal, para cear cual, para non sei que, o de viaxe para arriba, viaxe para baixo, de que vivimos realmente, cal é o traballo que ten valor, que ten unha repercusión, xusto, precisamente, o que non é valorado, o que non ten ese salario, nin ese recoñecemento. Xusto ese é o que non é valorado. E valoramos que un señor pois, teña un horario de 8 a 6 ou a 7 ou a 8, que sexa, e que regrese a casa con un soldo. Por Dios. Hay que valorar todo. Desde que te levantas hasta que te acuestas. En la cama, tal, tanto unos como los otros. Yo conozco gente, señores que se han quedado viudos y han criado a sus hijos ellos solos o con ayuda de sus padres y están ahí. Y sus hijos son personas hechas y derechas. Es decir, y gracias a su padre, no a su madre. A lo mejor por desgracia se ha muerto. Quería falar a libreira. Querías falar ti, non, Maribel? Teño un problema coa linguaxe non verbal, porque entendinche, xa é a hora, quero falar. No. Vai, mover o bolso e tirei todo. Pois podemos falar tamén mi madriña, Carmaches. Creo que sai fora. Estamos falando das seleccións catalanas tamén, madre mía. Quería falar de John Banville. Creo que queda fora. Por isto da xestión do tempo e dos senios e da... Porque John Banville, que... A verdad que eu non coñecía a John Banville. Eu traballo de editor, pero... Este señor que foi? Premio Príncipe de Asturias ou algunha cousa, algo así? Pois non sei, agora será Príncipe de Asturias, si algo así foi, si. Bueno, é un autor supostamente moi prestixioso que nunha entrevista decía que el tuvo que escoller entre ser bo pai ou ser un xenio. Un xenio da literatura. E escolleu, pois tuvo que escoller ser un xenio da literatura, que as dúas cosas a vez non se podía ser. Tienes unha hostia, John. Madre mía. E falaba contigo por teléfono un día que hai outra xente que é un xenio porque é capaz de levantarse ás 7:45 da mañá e deitarse a 1 da mañá e ter encaixado no seu cerebro todo o que hai que facer durante un día para que non se mova unha peza fora do Tetris, pois senón non encaixa. E iso, pero o xenio John Banville, que seguramente mentras a outra persoa que decidiu que como ele iba a ser un mal pai, tiña que ser unha boa nai, e encaixaba toda a peza da familia, e encaixaba todo o Tetris para que quedara todo ben colocadiño, pois o xenio era el señor que supoño que se poría ás 8 da mañá con su copa de coñac a escribir, e que guai que lle dedicaba 9 horas a escribir e todo eso, sí, pero o resto do día hai que facer cousas e hai que encaixar o Tetris. E logo xa podemos falar do tamaño que teñen as novelas dos homes e o tamaño que teñen as novelas das mulleres, ou por que son máis breves. Ti por que crees que son máis breves? Ti por que crees que son máis breves as das Porque mulleres? a peza esta do Tetris que queda aí para o final, para meter tal, porque xa non queda tempo para nada, non? Bueno, eu teño escoitado de todo, pero seguramente eu porque non... Raimóndez afúndech a teoría. Sí, María Raimóndez, sí. Pero... Eu creo que se reivindican outras formas de narración, non?
Eu non necesito para explicar un sentimento, non necesito ese mansplaining, non necesito estar argumentando como unha muller se debe sentir. Xa sabedes, é dicir, a tristeza é o mesmo para ti que para outra persoa, é o mesmo sentimento, non? Pero este costume que teñen desde as instancias de poder, non? De explicar absolutamente todo e que despois imos todos e reproducimos. Eu non teño esa necesidade. Polo tanto, chego a páxina 80 e xa me aburro. O sea, teño que ir acabando. Tamén é a habilidade, non? Sempre nos convenceron e nos dixeron as mulleres que só escribimos de cousas de mulleres. E vímolo tragando, vímolo tragando durante séculos, porque mirade o caso de Rosalía, por exemplo. Esperad un momentiño que vou facer conciliación. Laura Matías máis baixo. Rosalía, por exemplo, foi das primeiras mulleres que reivindicou os dereitos de autoría femininos. É dicir, se Murguía cobraba polos seus artigos, por que ela non cobraba? Rosalía acabou marchando e renunciando da literatura galega. Sufriu un acoso terrible. E como se nos transmitiu Rosalía ás xeracións seguintes? Esa chorona, esa muller que sempre está triste. A min chegaronme a explicar o dos cravos estes no peito, que era porque tivera un aborto e perdera as criaturas. E a mí había algo que non me cuadraba, porque eu pensaba que era unha dor máis existencial e tal e cual, pero o profesor dicía que era así e era así. Entón, parece incrible, pero en 2017 nos premios hai moi pouco texto das mulleres, non se presenta textos das mulleres. David fixo unha reivindicación ao principio dos premios e somos moi pouquiñas autoras que nos presentamos. Somos moi pouquiñas autoras que temos esa valentía, porque total non nos van premiar, porque total seguro que hai obras así inmensas de homes que din moito máis que a miña, e xa empezamos polo primeiro paso, non? Por desconfiar de nós mesmas, esa estrutura que nos foi minando desde que nacemos. E claro, despois por riba chegas a un mundo que é patriarcal, machista, todo o que queirades e moito máis. É moi duro, é moi duro. No caso de Xerais, no caso de Urco, son pequenas excepcións, son pequenas oasis no medio do deserto, non? Porque xa hai unha conciencia de xénero. Pero aí das outras editoriais é intentade encontrar nos catálogos textos escritos por mulleres. Escóndenos ali na última esquina. É moi difícil. E cando se fai unha presentación, cando se fai unha presentación pública, é porque o pedimos nós e o traballamos nós. Porque a disposición dos autores ponse toda a editorial, pero das autoras non. Sufrimos un proceso de invisibilización moi serio. E vou poñer exemplos. Con ese de Martea Píntega, houve unha reivindicación Bueno, fíxose un acto literario, un acto non, era un mercado, non? Na Coruña, no que se reivindicaba desde posturas feministas o traballo das mulleres, non? E de repente xuntámonos un par de autoras que nese momento estábamos sendo invisibilizadas e dixemos, ei, quietos, que nós tamén queremos estar neste mercado. Nós tamén queremos que os nosos libros, non estou falando só do meu, neste caso éramos 5 autoras, no meu nin o comercial de editorial, nin o comercial, non tiñamos ninguén ali, ninguén. E despois, claro, vías a xente de Urco que estaba, os editores que estaba xente de Xerais e tal, e dicías, jo, que envexa, non? Quero dicir, hai moito que cambiar, non só na literatura, senón na sociedade, non? Sí. E cal era a pregunta? Non sei. Eu estaba pensando que os críticos que decidiron que sin ler o libro xa podían opinar, porque un libro que ven marcado polo seu, porque literatura de mulleres, menos mal que non o leron, porque se o len tiñas que ir con chaleco antibala acababan comigo. No, tamén
evadime un pouco pensando en... Eu lín un libro hai pouco, non vou dicir de quen, porque se está grabando e igual Dolores Vilavedra se enfada, que é unha antoloxía do libro galego do século XXI, o sea, da primeira década do século XXI. Que os voy a explicar cuál es la que va del 2001 al 2010. Y había, o sea, dividido en géneros, novela negra, fantasía, luego novela fantástica, había novela de fantasía y fantástica, non me preguntes por qué. Y había novela escrita por mulleres. Eso era un xénero en sí mesmo. O sea, e Dolores Vilavedra é unha muller. E é experta en literatura, non é calquera, é unha persoa moi válida que debería estar na Real Academia Galega si tal, o sea, pero hasta ela, ou incluso ela, dividía un xénero de literatura escrita por mulleres, e aí cabíades todas, daba igual o que escribirades, daba de... Si ensayo, poesía, claro, daba igual, si escribistes novela negra ou de ciencia ficción ou que fora, daba igual porque novela escrita por mulleres, é un xénero en si mesmo. E é un pouco triste que xente que reivindica que o libro galego ten que estar en igualdade de condicións que calquera outra literatura, non reivindiquen que as autoras galegas teñen que estar en igualdade de condicións que calquera outro autoro, como di Susana Arias. Sí. Unha lección moi boa que aprendín de él e foi: ponlle os apelidos a xente, ponlle os apelidos ás mulleres, que teñen apelido tamén. Pois era Rosalía, porque todos chamamos Rosalía de Castro. Y Rosalía de Castro tiene apellidos, efectivamente. Sí. No se me olvida más, ¿eh? Ahora, de todas formas, esos editores así que se ven, tienes que ser, si fueras así un modelito, y estuvieran bien. La literatura galega está preparando, se ha editado, y se van contigo, y se estarían ahí. No, segurísimo. Mira, ti é a miña libreira favorita aquí en Vigo, pero eu teño unha favorita tamén na Coruña, que é a miña libreira de cercanías, claro. E dixo un día, mirando vos pos zapatos sei que sodes das boas. Eu unha que lle dixen, ti escribe, e ti sábelo, e vas a gañar. Mira, ti preséntate. Primeiro lee, despois vai e escribe. Pero claro, ler porque non lia moito, entón, señor, ti lee, despois escribe. Logo te presentas. Mira, sabes a literatura, bueno, pues ahora ganas. Claro. É que depende o que convene. No momento dado, se te digo, se estás de bom ver, se convén eses intres, vas para diante. Vas para diante. Ainda que tenes o que escribas para tal, non pasa nada. Volvemos... Ti escribes ben, e sacas unha boa novela, pero lle das ese perfil que necesitan, é que Moncho entende moi ben. Porque eu vendo polo meu corpo tamén. Eu non sei de que me falas, pero teño 3 ou 4 exemplos na cabeza que me veñen agora. Así, 3 ou 4 exemplos nesta liña. Sí, e sí que é importantísimo. E se ademais tes un discurso que rasca ou que molesta esta estructura patriarcal, incluso chega a ser perigoso para nós como mulleres. Por exemplo, o caso de María Reimóndez. A María Reimóndez chegaron a agredila físicamente por unha novela, porque tiña protagonistas todas femininas e non había unha masculina, non? Que ti dis, iso non lle pasa na vida a un home. Un home escribe un thriller destes de novela negra dun detective que investiga un asasinato non sei que non sei cuánto, e dá igual que sexan todos homens na comisaría de policía, que ninguén lle bate físicamente. Sí, nos nós tíos que bater. Nós non somos agresivas. Pero eu recordo que decía Yolanda Castaño, que xa choveu, cando ela sacou a primeira, e antes as presentacións non se facía, íbamos moito por pubs e por aí. E se sabes como se desvivían por Yolanda Castaño. Yolanda, en un principio, era esa figura femenina que lle interesaba a editorial, eso, bueno, hombre, estaban todos os hombres, todos. Ibas a unha, nos temos ido ás presentacións, e eran homes así. Sí, homes sí, pero pregúntalle a eses homes un verso de Yolanda. Non para
Sí, sí. É o puro produto. Eu recordo que Yolanda tenía 19, 20 anos, canto das primeiras novelas, da primeira poesía que sacou. E estar ali nesa presentación. É que o camiño que se abriu Animadas, chegou. o camiño que abriron as mulleres antes que a nós, María Xosé Queizán, Fina Casal de Rei, é fundamental, non? Pois mira, por exemplo, que agora está dedicado ao 2018 a María Victoria Moreno. María Victoria Moreno, por falar en galego, entroulle a Garda Civil na casa e quitoulle o pasaporte, non? Quero dicir, sen movernos non vai cambiar nada. Vos imaginaredes, bueno, esta muller está aquí falando e tal, pero tamén teñen as miñas consecuencias por detrás, non? Hai unha serie, un grupo de homes, entre o que se inclúe un destes críticos e tal, que teñen tomada coas mulleres escritoras. E estamos... A Liga da Xustiza Pirola. A Liga da Xustiza Pirola, son. Digo, de un alto. No que nos pegan. Está grabado, así que... Sí, son casi críticos, non? Como di Andrea. Son a Liga da Xustiza Pirola. Van por aí defendendo a integridade masculina. Mais non que está grabado despois. Vale un momento. Logo edita, que xa nos Pero quero caen dicir, hostias. por trás... Di o nome do sitio onde escribe. Non digas nomes, solamente. Despois no café. Todo o que non se ve, non? Os correos que recibimos, pois os actos aos que imos que resultan super violentos, non? Todas estas descalificacións públicas, porque pode parecer unha broma o que dixo David, non? O de facer unha crítica por un WhatsApp ou porque yo dixo alguén, non? Pero ao final o que está buscando esta crítica é desvalorizar unha vez máis o traballo das mulleres, porque non todas pasamos este proceso de empoderamento e dicir, voume enfrontar coas consecuencias que teña, pero voume enfrontar. Hai moitas escritores que aínda están nese paso dos zapatos, nese paso do físico, para ser aceptadas dentro deste mundo, non? Dentro da literatura. Que é un paso moi difícil de dar, porque sair da zona de confort... O que nos chegaron a chamar. Feminaz xa o collemos como orgullo. Panfleteiras Ilás, eu recordo Panfleteiras Ilás, que ese calificativo, vamos a chamarlle. Ese xa o collemos pa nós. Pero ese é moi bonito, o sea, digo, darlle a volta a eso está guai, Feministas desbocadas, que tamén nos chamaron. Intentar facer un insulto e mira, Pero conta o da Feira do Libro para a xente que non estaba nesa historia. Una feira do libro, mira, que por un... Ese é o tema, non? Era todo un absurdo todo, de todo en Coruña. Pero bueno, imos ao caso así máis tal, as mulleres, que mulleres firmaban? Pois a que lle daban todo esto, por exemplo, os coiros a Carlota Corredera, con su, sabes, a adelgazón tantos kilos, se lle deu todo o apoio periodístico, xornalístico de todos, de editores e de todo, e en cambio as galegas quedaban que non podían nin por paso, e todos os días, pasaban todos os días, non estaban invitadas as... e outra, vai unha escritora galega, non se lle paga. E a escritora galega tamén ten gastos, tamén come, gasta a gasolina, gasta os seus zapatos. A Carlota Corredera se lle paga a viaxe Madrid-Vigo, ela dixo que non cobrara porque viñera a Vigo, sabes? Entonces que non... Pero en cambio, se lle paga as escritoras, veñen de fora, se lle paga avión, se lle paga hotel, se lle paga comida. A ti non chama? A min nadiña. E encima foi dos días que máis me envenenei, porque estábamos nunha mesa, e nesa mesa, imaginade a cantidade de premios, non? De repercusión pública que ten, non? Nesa mesa estaba Andrea Maceiras, nesa mesa estaba Ledicia Costas,
Nesa mesa estaba Antonio Manuel Fraga, gañadores de Xerais, gañadores do Lazarillo. Tiñamos a Ledicia Costas, que premio nacional. E a min cando me dixo que pagar ela o billete de tren desde Vigo a Coruña, dixo, non pode ser, nin o billete de tren. Xa non digo gastos de comida ou do que sexa, nin o billete de tren. Noutro país normal é que se nos tiña que caer a cara de vergonza. Estamos falando dunha premio nacional. Pero claro, entre que é muller galega e que escribe literatura infantil, pois nada. Si escribise, eu non sei se viste o libro ese do que falaba Maribel, non? Que é o de Carlota Corredera. Eu collino, porque para criticar unha cousa hai que conocela. E ali había un montón de fotos da señora en leggings que levaba a mitad do libro. E o outro dicía cousas así, perlas así fantásticas, como que ela pasara polas maus da alta costura, porque fixera unha operación de case, non recordo ben se eran 9 ou 10 horas, e que a cosera moi ben, que lle sacaran grasa daqui para poñerlle ali e tal e cual. Vos imaginades unha rapaza de 16 anos que colle ese libro e que lea a palabra alta costura, que referente lle estamos dando dunha operación con unha anestesia para 9 horas. Le vuelve el corazón chivirita, vamos. Seguro. É que, mirad o que estamos transmitindo, e ese foi o peche da feira do libro. E como tiña, e con xente, que ali, vexas, que se lle todo o protagonismo, era el broche de oro. Que dices hecho con cara na cabeza. Pero que foi moi forte. Foi. En cambio, estar a Lesbos, nas princesas se veu volta ali nunha... Pero que bichos que non fizeron caso tampouco, e a das queixas tamén, que non estamos falando de... Nada. O sea, isto xa de... Isto xa ven de época de Fraga, e de Varela, e todos estos que viñan, que nos aquí organizamos a feira de Vigo 2 anos, e a Manuel María lo chamou de pregoiro. E, pois, o normal, hai que pagar o transporte, pagar a cea, darlle algo. Nos tomaron de tolos, nos puxeron a, bueno, case o Consello de Guerra. E, pero para pagar, pagamos. Pero é que viña che Sánchez Dragón e se le pagaba. Claro, entón dicimos, tenemos nós primeiro os galegos, nós os galegos, os nosos en primeiro. Logo, se sobra para os demais, pois bueno, pero primeiro os nosos. Case non fomos a Consello, de feito, chamo eu, non vamos a fazer nunca máis. Non cermese. Algo para ten nacido moi brutas con ese aspecto. A Sánchez de Nós se pagaba un hotel de 5 estrelas, de 4 estrelas, ou así, avión, en ben, se lle daba con todos os gastos pagados. E a Manuel María, collemos, pagamos de taxi, porque non conducía, de Monforte, Vigo, Monforte, Ponce incluída, e dándolle tamén, bueno, pois, non me sabes vos o que é, bueno, e como a él, porque, bueno, non querían poetas, bueno, daquelas poetas, 30 poetas, un día houve de feira, 30 poetas, pois, pero, fíxate, estamos falando do 92, 93, non, claro, por aí, máis ou menos. Sí, e seguimos na mesma... Non ves que estamos no 2017 e seguimos no mesmo? Seguimos no mesmo. Estamos mellor, que se levantades a vos, chamamos planfeiteiras e las. A toda españolada, pero, mira, que se queren traer, que o traigan, pero que veñan, eles non teñen que dar... Dalle tamén os sitios nosos, e as nosas, claro, non é... Pero eso sigue, eso é seguirá. Mientras que sigan os que sigan, seguirá. Isto non hai nada que... Ou levantamos a voz. Que? Ou levantamos a voz e empezamos a cambiar as cousas. Sí, no, pero é que, bueno, e os libreiros despois a verles tamén. Bueno, algo está cambiando tamén, porque ahora que estou vendo o libro por trás, que pon Premio Torrente Ballester de Narrativa en Lingua Galega 2016, a Deputación de Coruña, casualmente, desde 2015 decidiu que os 25.000 euros iban tamén para a lingua galega. Está por aí, Goretti. Foi casualidade.
Pois as cousas cadran cando lles toca, non, Sí. non ten que ver que haxa xente máis comprometida, é casualidade todo. Goretti supoño que tamén será panfleteira lilá e Goretti, Goretti é a equipa de Goretti, non? Que ten unha equipa xenial, non? Son destas persoas que creen en tecer redes, non? Eu cando cheguei á entrega do premio do Torrente Ballester, alucinei porque a figura que había de entrega non era unha figura destas de Sargadelos ou de calquer outro señor e tal, senón que a figura feita por Carme Isabel, que é unha oleira de Buño, é unha muller de Buño que o fai, unha muller que decidiu montar o seu propio obradoiro nun mundo moi machista, non? Porque aínda que as mulleres podemos cocer, as mulleres podemos estar... isto é do home, non? E que unha muller como Carme Isabel se botase, metese os seus aforros aí, montase o obradoiro e loitase polo que a ela lle gusta e sabe facer moi ben, non? E entón a Deputación entrega as figuras feitas por Carme Isabel. Ten dúas cousas moi favorables. Primeiro, a proximidade, non? Estamos deixando e reinvertindo outra vez no negocio local, non? Que parece agora que temos que depender das grandes multinacionais que deixan todos os seus ingresos noutros países. Xa me dirás, pa que? Pa morrernos de fame? Empecemos pola nosa proximidade, volvamos a recuperar todo ese comercio propio noso, porque temos moitas mulleres que queren sair desa dependencia económica, temos moitas mulleres que necesitan esa rede de proximidade, non? E despois que sexa unha muller, porque podían ir a Buño e teñen 50 onde escoller, pero escolleron precisamente o de Carme Isabel. Este pedido, que non sei cantos premios serán, pero son 13 ou 14. 14 eran este ano. 14. Pois este pedido de 14 pezas supón un ingreso para a economía de Carme, non? Todos estes pequenos factores non penses que só o fai no Torrente Ballester. Goretti San Martín e a súa equipa fano en todos os ámbitos e procuran sempre coidar moitísimo isto. Vou contar outra anécdota. Que un día fun á Deputación de Ourense. Un trago polo que houve que pasar, non vou dicir por qué, e era para, bueno, por un tema dun premio literario. E o excelentísimo señor Don dixo que pasta hai e o carimbo da Diputación vai no levar, e se hai que ir a facerse unha foto, vaise. Isto foi la magnanimidade deste señor. Veña que vamos a isto. E sorprendeme moito, bueno, presumí moito de que en Ourense había pasta para estas cousas, se é bo para Galicia e é bo para Ourense, faise. E sin tanta pompa, ni tanto boato, ni tanta mierda, a Diputación de Coruña entrega o premio literario con maior dotación económica do país, de narrativa para adultos, vamos a chamarse, para todos os públicos, para adultos, un premio de teatro infantil juvenil, un premio de banda deseñada, de fotografía, e a deputada de Cultura, que é Goretti San Martín, acude a casi todas as presentacións que pode. Acompaña os gañadores. Este ano hubo publicidade en todos os centros socioculturais da provincia da Coruña dos premios, para quen queira participar non se olvide, porque son premios que se fan con cartos nosos, non con cartos do señor Baltar. Todas que poden, vai a todas, mira que me fai. E estamos falando de cartos nosos. Claro. O sea, invertimos nos nosos, nas nosas escritoras, na nosa literatura. Se sobra e tal, pues que veñamos, se pode ver de fora. Pero só lle falta que traigan a ver este. É o que ten que facer unha institución. Aquí reivindico o papel dos políticos neste caso, porque eses flyers tiveron que imprimirse, eses cartaces que puxeron en todos os centros socioculturais tiveron que imprimirse en algún sitio, en algunha empresa. A xente que visita esos centros socioculturais despois van a ter eses libros en forma de dotación para a xente que non pode comprar os libros todos os días nas librarías e ten que acudir a algún sitio a lelos de balde. Hai un acompañamento moi grande a un premio literario como este. Non son só os 25.000 euros que engordaron a conta corrente de Eli Ríos. É moito máis,
E eu creo que neste caso, non sei, como ganaches tantos premios podes ter unha opinión. O de Bicha ten un da Deputación de Ourense. Está sendo grabado, eso claro, conto no café. Como é o acompañamento nun como Torrente Ballester? Mira, o outro día presentamos o Venres ás 8 da noite. Venres ás 8 da noite, dadevos conta que estamos entrando na fin de semana. Pois veu Goretti a Ordes, presentamos en Ordes. Para quen non coñezades Ordes é ao lado da Coruña e Ordes distribúese ao longo da Nacional Sexta, é dicir, é o sitio polo que todo o mundo pasa pero ninguén para, non? Entón, veu un señor, así todo sabio el, e dixolle: ai, Goretti, que ven verte por Ordes, que nunca ves por aquí, porque claro, como estamos aquí no medio da Nacional e tal. E dixolle Goretti: pasei 2 veces hoxe para arriba e para baixo, e parei á terceira. Para ir da Coruña a Santiago pasas por Ordes. Bueno, pois ela xa levaba 2 viaxes. Cando o señor quixo facer o chiste, xa Goretti levaba 2 viaxes para, pois eso, por cuestións de traballo e tal, non é a típica persoa que se mete a ser funcionaria a ver que pasen as horas aí no reloxo e tal. Acompaña desde o Torrente Ballester, o Raíña Lupa, os de Arte e a Deputación da Coruña é toda a Coruña. Toda, Pero claro, ela cree no que fai. Non só Goretti San Martín, a Goretti San Martín vira no Culturgal, coincidín con ela non era tan grande como a cola de Ledicia Costas, pero bueno, Xavier do Campo tamén xenerou un pouquiño de cola para que lle asinaran exemplares e a persoa que estaba diante miña era Goretti San Martín, que é a vicepresidenta da Diputación, que podía ter dito que esa parte aquí la gente que E nas feiras do libro... estaba ali como unha sereira máis da literatura galega. Bueno, E non só ela, hoxe mesmo falamos cunha concellera de Cultura dun concello da provincia de Pontevedra, e falamos máis que de cousas de traballo, que era o que íbamos a falar, estivemos falando de libros que se presentan a premios, de libros que gañan premios, de libros de autoras, falamos de Andrea Maceiras, de Mayra Alexandre. Estivemos falando de libros, porque hai outro interés, non claro, cando todo o mundo di, os políticos son todos iguales. Non son todos iguales, e ti que gañaches premios literarios concedidos por institucións, o Venres pasado a min Goretti deu unha lección pero impresionante, porque é unha persoa da que aprendo constantemente, non? Estábamos falando de Luns e había moita xente que lera o libro, non? Vos os dous, podedes parar? Había moita xente que lera o libro e na primeira fila había unha muller que contou que estaba sufrindo malos tratos e que o que a facía sentir peor é que a xente por riba criticaba a ela, non? Dicíalle pois cousas do tipo, claro, é que se ti non falas cousas ben é normal. E se ti andas dicindo isto por aí, pois é normal que cando chegues á casa e tal. Entón, claro, eu quedei coa cantinela, non? Acabamos a presentación e quería ir falar con ela, pero veu a xente para que lle asinase. Goretti San Martín, diante miña, deixou de preocuparse de calquera das persoas que estaban ali, foi o que era importante, que era o que tiña que ter feito eu, non? E foi, e colleu e deulle un abrazo a esta muller. E sen hostia, claro. Que eu aprendín esa lección para a próxima vez, non? De esperade quietos aí, que temos outra cousa que é máis urxente que todo. E o libro, este libro, colleu e agasalloullo á muller. Colleu e agasalloullo, ela mesma, do seu peto. Impresionante, é unha muller impresionante. Outra cousa que me impresionou, que xa di moi pouco da caste política en algúns casos, é que na presentación que fixo, a primeira presentación que hubo, que foi na Coruña, non? A primeira presentación que hubo, que lera o libro. Tivo 10-15 minutos, ou mellor foron menos, de analizar o libro, dos qués e dos porqués. Impresionante. Dixe, madre mía. Un día unha vez chegou e dixo, vos fostes a ver na pintura, a arte, non sei o que ver. Estábamos, non alcanza, e dixo que veña eu que está lá, a interesarme o que tedes aquí, e vos estades aquí, e non ides. Non que sei, algo no marco, sí, era leo. Non sei que era... Eu sei que era chamou a atención a todo iso.
Que veña eu de lá, que veña ese interés e que vos nada. Sí. Como tiven outros tratos coa administración, como xa comentei, son moi distintas as persoas. Son todos iguales, é un recurso moi fácil para anular as voces discordantes. Sí, as que non interesa. Bueno, deixaremos ir esta Sí. xente, non? Porque estamos Para- aquí. Estamos aquí en un debate. Sempre vamos a acabar odiando. Bueno, moitas grazas por vir, que sabemos que é un día e unha temporada complicada e vémonos nos libros. Graciñas.